historia estaba escrita. Todo o mundo sabía o que ia pasar. Trátase da horrible vinganza sobre o pobo de Crecente. Todo isto comezou por alá, na época dos mouros, que ocupaban todas as zonas do sur de Galicia. Por aquel entonces había un despiadado gobernante en Crecente que decidiu eliminar dunha maneira despiadada a todos os mouros. Argallou un plan, intentou concentralos a todos xusto nun lugar que hoxe está o Colexio de Crecente. Enganounos invitándoos a vir para celebrar unha grande feira, onde habería comerciantes, atraccións e, por suposto, bons manxares e viño. Pero o que realmente había era unha trampa, unha grande fosa chea de ácidos que no momento que todos estaban enriba polo seu peso, caerían nela desfacéndose as súas carnes. Mentras o cheirume a morte invadía toda a comarca, un emisario mouro enviou ao gran sultán a noticia do sucedido por medio dunha pomba mensaxeira. O gran sultán pediu vinganza contra o pobo de Crecente. Convocou os principais bruxos de todo o extremo oriente e invocaron os espíritus dos mortos para que tal día como hoxe regresaran de novo como mortos vivintes, para levarse con eles ao fondo da fosa cada un dos nenos do pobo de Crecente, tal como agora o cheirume a morte invade a atmósfera, predecindo a saída dos mortos vivintes da súa fosa común. Saen por todas partes, con anacos de carne e vísceras, colgando dos seus osos. A única maneira de recuperar a vida perdida a esa fosa, elevando a esa fosa a todo aquel neno ou nena de Crecente. Por iso, recomendo vos nenos e nenas de Crecente que este fin de semana vos pechedes na vosa casa e non saiades, porque un morto vivinte está desexando pillarnos. Muy bien.